O proxecto. As carpideiras eran mulleres chamadas para chorar en enterros, cobrando por iso. Trátase dunha tradición tan antiga como os enterramentos, que xa no século XIV quixo ser abolida. Cubertas cun veo, as carpideiras portaban un recipiente denominado lacrimatorio, no que recollían as bágoas que derramaban. Cóntase que estas vasillas eran depositadas cos restos da persoa defunta para demostrar canto sentiran a súa morte. Como parte do seu traballo o realizaban en Camposantos, con esta web póñense en valor estes lugares a través de destacados exemplos. Cemiterios peninsulares e insulares que pola súa importancia foron incoados ou declarados ben de interese cultural.